casa e ten que vir a visitarnos para darnos traballo. Comezou. Señor Pepe, ¿no me gusta, por favor? Moi boa, doutor Gervasio. Hostias, tío, que yo? Pois que levo un día con dor de perna. E xa levo así sobre unha semana. Medio coxo. Séntese na camilla que vamos a comprobarlo con Martelo. Doctor, non le vale a usted a letra. A partir de agora comerei menos acelgas, que
Dora Exploradora. Vou morsivo que tiene mal a vista e que non vexo un burro a tres patas. Que non se fai vello vai ser marchitando en vez de apañar todo. Pero como pode ser posible? Mirando o seu historial de fai un mes está todo perfecto. Sabes que ocorre? Que me estou modernizando con iso das tecnoloxías. Agora uso o móvil para estar en contacto cos meus fillos e netos. É que ten que ver iso co seu problema da vista. Pero, home, se pon o teléfono tan cerca, vai quedar sen ollos. Ande, pase por aquí, que yo vou mirar a vista. Que pon aquí? W. Aquí? Pois sí que empeorou, sí. Pero sabes que lle digo? Teñe solución inmediata. Operación. Sai con a 9,5 segundos. Eu operarme cando estou, pois vexa mellor tamén, sabes? Aí non estou feito mozo, mellor gradouame as gafas. Como queira, a grandes remedios, grandes solucións. Auxiliares, lean as gafas novas co señor Eufrasio. Adiós. Ves? Son moi bonitas e moi discretas. Sí que son bonitas. Se ve que tal déame tamén uns zapatos e ten uns máis grandes que os meus. Porque pensarán que traballo no circo. Mira que vostede ten bo humor, que lle siga o resto do día, que teña que seguir atendendo pacientes. Que teña bo día. Igualmente, adeus. Carai, Dora, vostede ida máis rápido en casa. Isidora, é o seu turno. Isidora, é o seu turno. Isidora! Ai, sí, perdón, Neliño, non te escoitei. Bos días, señora. Convidador de clase, acaso me podía dar máis penas. Boas noites. Cónteme, que lle pasa? Pois como pode ver, levo un tempo que cada día escoito peor. Supoño que causa da idade, pero ainda así veño a ver se vostede poderíamos axudar. Claro que sí, póñase de pé, que llevo mellor os outros. Auxiliar, déame a lanterna, por favor. Miña nai querida, vostede ten aí unha mina de cera. Como dices? Trátame de sucia. Non, eu nunca dixen tal cousa. Solamente te digo que ca cera que ten vostede aí podería fabricar 2 velas. Ai, sí. Bueno, vai me dar algo para as orellas. Perdoa, aos médicos de agora non damos nada sin sentido e criterio. Enfermeiro, pase que fallo un historia. Bueno, auxiliar fai, por favor. Mira, esto no fai Está vostede tola. Mira, sabe que lle digo que se prefiro que me entre un enxambre de abellas, porque quitarme o tapón das orellas con iso. Ten razón, co problema que ten vostede, case é mellor que vai ao veterinario, cal de saber máis das veces. Que teña bonito. Merder, estes médicos tan novos que mandan agora non teñen ni idea de nada. Ao final que marcho máis xorda do que vi. Enfermeiro, vai dando paso seguinte, que este día está a ser de todo. Todo está vostede. Nada, sí, vamos a ver. Elisa, é o seu turno. Ai, doutora, ai. Pero que lle pasa? Está cantando o qué? Ai. Mira, recórdolle que é unha consulta de médicos, non un casting de voz. Non canto, só me estou queixando. Ah, xa entendo. Vostede é unha desas persoas que bota o día queixándose por todo. Conte, que lle pasa para cantar así de mal? Xa lo dixe, me estou queixando todo o día nin estou cantando.
Sabe que me doi un brazo, unha perna, un dedo, a nariz, o estómago, a espalda e o cuello, só iso, nada máis. E parece pouco. Se lle hai que cambiar todas as pezas do corpo, vai ter que transportar. Ai, doutora, realmente séntome mal. Pois séntese ben na silla. Perdón, é un chiste de médico. Póñase de pé, que lle vou mirar o pellezo. Dalle aquí. Bueno, Aquí. bueno. E aquí. Ai, que fai? O camino non pego. Vaya por Deus, agora xa pode decir que lle doi todo bom. Séntese na camilla, que lle vou a poner o ben. Non teñen moito moco, Ves, eu sabía eu, algo que tiña que ter, porque isto non é normal. Vai me receitar algo? Claro que sí, antes de deitarse toma un pouco de leite con mel. É que quere? Un pouco de leite. Pero eso non me vai curar, porque se non me gusta non o tomo, para nada. Bueno, daí é o flauxiño, entón, está tomando algo ou algo medicamento que lle fai mal? Mira, como nunca me acordo o nome raro que ten, traigo unha bolsa con todo o que estou tomando. Miña nai querida, vostede ten unha farmacia montada na casa. Cerebel, Igudol, Normón, Aumentina, Manilipino, Normón, Eferalgan, Galdiar, Aguilea. Sabe que lle digo? Vou lle receitar Dalsi. Iso curou todo. Pero iso é para nenos, eu teño 80 anos. Joder, pastillas que toma vostede, está feito mal a panza. Como non? Entón vou directamente á farmacia, que a tarjeta sanitaria. Tarjeta sanitaria, dice? Non, non lle fai falta. Co que vai vostede á farmacia, seguramente lle fan un vale de desconto. Moitas grazas por todo, apur. Os medicamentos, señor, os medicamentos, todo o que iso aquí. Da igual. O Dalsi! Que pasa na consulta? Iban ter pacientes enfurecidos, aparte de que tiña enfermedades, Non valeu nada, levei a cabo unha cousa. Olha os consellos de todo o país. Moitas grazas, pero está vostede levando un protocolo de normas de centro médico. Claro que sí, aprendo tan rápido de todo o que vexo. E agora vou tomar o bocadillo, que como os nenos, nós tamén necesitamos medrar. Tanto bocadillo, ni Ata tanto, logo, que teñen bon día. tanto bocadillo, ni tanto bocadillo. Sabe que lle digo, doutor? Como son, que máis traballo aquí? Aparte de vos, pois mira, vou tomar 2 semanas de descanso.